A Liga Galega de Andainas chega a Porto do Son. Trabandainas organiza unha xornada de 25 km e outra de 15, na que se agardan preto de 600 participantes. Trabandainas desembarca en Porto do Son cunha andaina pertencente á Liga Galega. A proba contará con alrededor de 600 participantes e será puntuable ademais para a Liga Ibérica de Sendeirismo. Será este domingo 1 de xuño e contará cun percorrido novidoso con saída e final na aldea da Tarela. Estamos agradecidos de organizar unha andaina con trabandainas, porque a verdade é que sempre que organizan algo é un éxito. O ano pasado foi un éxito, esperamos este ano as inscripcións tamén van vento en popa, vai ser todo un éxito. E nada, esperamos vervos ao 1 de xuño a todos na andaina de Porto do Son, que terás lugar e meta a salida e meta no lugar coñecido como a Tarela. Trabandainas pretende con isto fomentar a actividade entre a poboación. Haberá dúas modalidades o 1 de xuño, unha de 25 km e outra de 15. En ambos dous percorreranse algúns dos lugares máis senlleiros da ría de Muros e Noia. O motivo deste tipo de andainas é dar unha promoción a todos os andaríns e darlle diversos paisaxes, diversas zonas para que poidan disfrutar do entorno galego e, a que España tamén nos coñeza. Esta andaina se iniciou dentro do calendario de andainas da Federación Galega de Montañismo e lle demos empuxón porque ademais nos parece un sitio fantástico, con uns paisaxes alucinantes, unhas vistas fantásticas da ría Muros Noia, e a xente respondeu moi ben. Estes últimos anos quedaron moi contentos da visita que fixeron ao pobo e este ano, unha vez máis, queremos darlle algunhas novidades, como por exemplo o feito de saír da Casa Tarela. A saída e o final serán na Tarela e durante o traxecto pasarase por diferentes lugares do termo municipal sonense dende onde se poderá desfrutar das vistas da ría. Temos unha salida chegada nova daqui do Porto do Son, que creo que vai ser moi beneficiosa. Temos as instalacións, as duchas mesmo na chegada. Iso vai ser un punto máis para a andaina. Entonces, nada, salimos, como dixo xa, como comentou, por uns sendeiros moi bonitos, con unhas vistas espectaculares, onde subiremos hasta o mirador de Calo, que ao chegar aí arriba temos parte da balconada de Porto do Son, vese toda a ría, moi bonito todo iso. A xente para que disfrute, para que o pase ben, e que se anime a participar. Depois baixamos a baixada toda para baixo, seguiremos pasando polas playas, que son espectaculares. Como novidade, a proba incluirá un control de regularidade, no que se premiará aos concursantes máis consistentes. Haberá recoñecementos tamén para os máis veteráns e os máis xóvenes. En que consiste? Ese é un dilema que moita xente non acaba de entender todavía, porque a cuestión é que apta para todo o mundo. Non gana quen máis corre, non gana quen chega antes, que iso é a sorpresa, senón que gaña quen é regular ao longo de todo o percorrido. Se, por exemplo, fai o recorrido nun tramo a 5 km por hora, se supón que todo o recorrido ten que facer a ese mesmo ritmo. Entón, con ese motivo, vamos a facer unha entrega de 3 trofeos masculinos aos 3 primeiros postos, 3 femeninos, tamén nesa categoría, os 3 primeiros postos. Vamos a premiar o feito de que a xente veterana siga participando, de xeito que temos xente de 80 e pico anos que siguen camiñando con nós e queremos premiar a súa continuidade e que sigan participando con nós. As inscripcións pecharánse ás 12 da noite do xoves en pouco máis de 24 horas. Trabandainas agarda rematar o prazo rondando os 600 participantes.